Os sindicatos sanitarios exixen a dimisión da xerencia da área de Pontevedra e o Salnés. Estes colectivos aseguran que a situación dos traballadores desta área é preocupante e denuncian o aumento na incidencia acumulada no sector. Es una auténtica desgracia que nos cayó en esta área el tener a esta gente como equipo directivo. Algunos vinieron a jubilarse, otros vinieron a formarse porque jamás habían ejercido cargo ninguno en el Sergas, y aunque sabemos que hay algún recambio preparado, de momento falta el visto bueno del consellero, que no sé a qué espera en esta área para tomar decisiones serias ya. Ademais de pedir a dimisión da xerencia, Cándido Sartier asegurou hoxe que nesta área non se están a cumprir os protocolos anticovid marcados pola Xunta. Está cuestionado el acceso libre a los centros y aquí entra la gente por cuatro o cinco puertas distintas como perico por su casa. Os sindicatos volveron a poñer hoxe sobre a mesa a precariedade coa que están a traballar os sanitarios nos centros e denunciaron a falta de recursos para paliar a covid. ¿Por qué no dan FFP2 a todos los trabajadores? Es indigno e indignante que un trabajador ponga una mascarilla quirúrgica, como la que puedo llevar yo ahora, a las 8 de la mañana en urgencias, se pasee todo el hospital trabajando, entiéndase bien, salas de contagiosos, salas de internas, salas de oncos, salas de neuro, salas de gine y de obstetricia, con la misma mascarilla hasta las 3 de la tarde. Y si pide otra, ojito, que me parece que estás pidiendo muchas mascarillas. Digo, pero bueno, y encima la quirúrgica. Cándido Sartier aproveitou esta concentración para manifestar tamén o seu malestar ante a pasividade da cidadanía, a quen pediu que mostre o seu rexeitamento pola actitude que está a adoptar o Sergas. Enfadarse máis, cabrearse máis, entendes? Agotar os tempos dos medios de comunicación queixándose do tema. Nós facemos o que nos toca con respecto ao centro porque estamos botados en furna e os traballadores é o que quere. Pero o cidadán, de verdad, que eu estou francamente decepcionado.